1:28, temos xa connosco o voceiro municipal do Partido Popular, Borja Verea. Que tal? Boas tardes e benvido. Un placer estar aquí nos estudios de Onda Cero. Bueno, empezamos, se lle parece, falando de orzamentos, porque ven de comparecer o concelleiro de Facenda. Dixo Manuel César na súa comparecencia que son os orzamentos dos servizos públicos en total 148,3 millóns de euros, aumentan respecto aos anteriores orzamentos máis menos 2 millóns de euros máis, polo tanto estamos ante os orzamentos máis altos da historia do Concello de Santiago. Case 8 de cada 10 euros van destinados á prestación de servizos e ao cuidado da cidade. Esta tarde comezan as negociacións cos socios preferentes. Vostedes tiveron algunha chamada do goberno? Non, nin tampouco esperamos, ¿no? Creo que están facendo o correcto. Un goberno de BNG e Compostela Berta en completa minoría, pois ten que buscar os apoios dos que os teñen aí sentados. Nós temos un modelo de cidade completamente diferente, somos alternativa de goberno, única alternativa de goberno, e, por tanto, nos presentaríamos uns orzamentos completamente diferentes. É evidente que non imos a apoiar uns orzamentos de BNG e Compostela Berta porque non compartimos o seu modelo de cidade, non? Estabas agora pois repasando os titulares, isto podería ser fai un ano e fai dous, non? Os orzamentos máis altos da historia serviron para algo nos últimos 2 anos. Levan dicindo o mesmo titular os, como digo, nos últimos exercicios orzamentarios. Non, 8 de cada 10 euros ou 9 de cada 10 euros son para o mantemento da cidade. Home, e para que vai a ser? E para que van a ser? Se non é para manter a cidade. O problema é que unha vez que rematen estes titulares, estes anuncios, pois vai a quedar a nada máis absoluta que o que estamos sufrindo os santiagueses dende que está este goberno ao mando da cidade. De momento temos unhas contas prorrogadas, tanto Partido Socialista como concelleiros non adscritos xa din que non lle van por nada fácil o goberno municipal. Xa se fala incluso dunha posible cuestión de confianza. Vostede cree que isto pode suceder, que nos imos situar nese escenario? O primeiro, que están dicindo o mesmo que dixeron nos últimos anos. Bueno, nos poñelo difícil, nos temos que isto non vai a ser así, vai a ser complicado, e ao final pois acaban entrando polo rego, non? Que é normal. Eu non critico que os que son prácticamente o mesmo, Partido Socialista, Compostela Berta, BNG, pois se apoien entre eles. É o que ten a cidade nos últimos anos, este tripartito dos tres. Por tanto, imos esperar, porque todo parece indicar que no último momento, pois como sempre, chegarán a un acordo, porque é unha cuestión de supervivencia. A única maneira de que sobreviva este goberno e que sobrevivan estes concelleiros, pois non é ganando unhas eleccións, non é tendo o respaldo dos santiagueses, é chegando pois a estes acordos pola porta de atrás. Por tanto, imos esperar, imos a ser prudentes. E, bueno, pois é evidente que tamén ten esa opción da cuestión de confianza que poderá activar en calquera momento, que ao final é o mesmo, é apoiar os orzamentos de xeito indirecto. Pero de entrada saímos tarde, porque empezamos a día 12 de xaneiro as negociacións. Por suposto, e volvo a decir o mesmo, e inda que se aproben, que máis dá se non son capaces de xestionalo? Insisto, nos 2 últimos anos, o mesmo titular. Temos os orzamentos máis altos da historia de Santiago. Notaron os oíntes de Onda Cero que mellorar a cidade? Notaron que mellorar o seu barrio? Notaron que mellorar a súa rúa, a súa calle, os servizos, os autobuses, a limpeza? Se todo está peor. Por lo tanto, bueno, pois eles siguen nese teatrillo, nesa búsqueda de titulares, e a cidade pois sigue esperando. Bueno, veremos como se van sucedendo esas negociacións, esas reunións esta tarde, a primeira xa cos concelleiros non adscritos. Imos, se lle parece, coa situación que viviu esta fin de semana SD a Gaiola. Ven o Partido Popular de solicitar demisións, non se lle abriu o pabillón, a porta do pabillón do Monte dos Postes. O clube emitiu esta fin de semana un comunicado, denuncia que é a segunda vez que isto sucede en menos de 4 meses, e temos resposta do goberno municipal. Indícannos fontes municipais, leo textualmente: houbo un erro de carácter administrativo, o Concello lamenta o sucedido e poñeremos máis atención aínda para que non se repita. Que lle parece esta resposta, en primeiro lugar? Botarlle a culpa aos funcionarios, non? Que é o que habitualmente fai este goberno, non? Un goberno completamente incapaz. Son uns incapaces, non son quen nin de abrir un pabillón cando corresponde, deixando na rúa pois a todas estas xogadoras, as santiaguesas, pero tamén as que se estaban desplazando de outras vilas e de outras cidades para xogar en
para xogar en Santiago. Que máis ten que pasar? Se é semana sí, é semana tamén, non? Este fin de semana pois quedan 30, 40 persoas na porta esperando que alguén do Concello lles explique por que non está un pabellón aberto, non? Eu quero lembrar que teñen 15 asesores. Por certo, o último contratado é un concelleiro de Ribeira, que despois de deixar o goberno, pois non tardou ni 48 horas un concelleiro do BNG de Ribeira en estar contratado aquí en Santiago por Goretti San Martín, que creo que se adica ademais á área de deportes, non? Sí. Para isto contratan asesores? Traen aos concelleiros de Ribeira aquí co soldo de todos os santiagueses? Nin 48 horas tardaron en deixar o goberno ali en Ribeira e estar aquí traballando en Santiago. Creo que na área de deportes, supoño que na área de deportes, deberían de confirmalo. Isto é o que está pasando, que non son quen nin de abrir un pabellón para que xoguen unhas mulleres o seu partido de fútbol sala. Por certo, o único equipo de íntegramente femenino de fútbol sala que ten esta cidade. Ninguén se pon en contacto ao longo de toda a fin de semana con estas mulleres, con este equipo. Para isto traen os concelleiros do BNG de outra vila a traballar aquí a dedo como asesores na nosa cidade. É unha auténtica indecencia, unha falta de respeto, e que máis ten que pasar, insisto, para que alguén asuma responsabilidades. Dio o clube no comunicado que compartiron en redes sociais que está sendo unha temporada tremendamente complicada para o clube, na súa maior parte por factores externos ao mesmo, e resulta tremendamente perxudicial para o noso equipo, posto que, como é sabido, varias das nosas xogadoras que non é que sexan daqui de Santiago, senón que chegan de zonas como Ferrol, A Coruña, Melide, desplazáronse a Santiago e tiveron que volver a casa sen poder xogar este partido. Como dicimos, é a segunda vez que isto sucede en menos de 4 meses. Quen ten que dimitir neste caso? Porque o Partido Popular, como dicía, hoxe demanda dimisións. Quen ten que dimitir? Pois terán que decidir, alguén terá que asumir algunha responsabilidade, alguén terá que decir, mira, isto hasta aquí chegamos, imos facer un cambio, imos mellorar, imos mudar, imos polo menos estar máis pendentes, non? Pero aquí non é que non dimita ninguén, é que traen todavía máis asesores. Volvo a repetir, un concelleiro do BNG de Ribeira perden o goberno de Ribeira, en 48 horas está aquí contratado na nosa cidade, asignado á área de deportes. E volve a pasar isto. Volven a cometer as mesmas incompetencias, os mesmos erros, e ninguén asume ningún tipo de responsabilidade. Bueno, pois eso que nos pedimos. Un goberno serio, cando non é capaz de mellorar, todo o contrario, empeora. E ademais segue contratando xente a dedo e segue empeorando, pois digo eu, que alguén terá que asumir algunha responsabilidade. O que non pode ser é que demos por normal o que empeza a ser unha auténtica anormalidade, irregularidade tras irregularidade. Gustaríame que escoitara a proposta que nos deixaba hai uns días neste programa o presidente da Asociación de Veciños en Fonseca, Roberto Almuíña, en relación ao parking da Praza de Galicia. Escoite. Ese aparcamento hai que cambiar o réximen de explotación. Ten que ser maioritariamente pos veciños, con prazas de aparcamento asignadas. E o réximen de rotación hai que limitalo a un 25%. O resto das plazas deben de ser pos veciños, porque nin na zona bella, nin en alrededor da Praza de Galicia hai garaxes. Hai unha senra e pouco máis. A isto sumamos outro titular que nos acaba de deixar o concelleiro de Mobilidade, Xan Duro, confirma que vai haber menos prazas de aparcamento en este parking. Sí, confiamos que sí, si nada se torce, que administrativamente calquera cousa se pode torcer, pero en principio sí. Número de prazas serán as mesmas, entendo. É posible que diminúa algunha praza, pois porque hai que repintar os parques que, bueno, na Praza de Galicia non tanto, ainda que son relativamente pequenas as prazas, pero, bueno, hai que adaptar prazas de mobilidade reducida, bueno, vai haber algún baile na cifra final, pero nada sustancial.
Ten que ser o parking da Praza de Galicia para os veciños do casco histórico con prazas asignadas como propón Roberto Almuíña? Para aquí vamos un pouquiño adiantados, non? Porque non foron capaces de todavía de recuperar estes parkings para o Este Concello. ano, di Bueno, Xan tamén Duró. iba a ser ano pasado. A mellor coincide co inicio da campaña electoral que presentan estes parkings a disposición da xente. 3 anos. Había consenso político. Por que non está feito dende o Brao que caducaba esta concesión e que xa tiña que estar a da Plaza de Galicia operativo? Que van a facelo, como digo, a 3 meses das eleccións, a 4 meses das eleccións? De quen se están rindo? De quen se está rindo este goberno? Bueno, por tanto, imos esperar a ver se son quen de facer o seu traballo, que non hai discusión política, todo o mundo está a favor de que estes aparcadoiros sexan máis baratos, que estén a disposición dos veciños, e a partir de aí imos ver como se reparte. Eu creo que é moi precipitado, e ademais sería imprudente pola nosa parte decir, non, pois a metade para estes ou outra metade para os outros. Non é o momento. O momento é de pedir responsabilidades, porque o da Praza de Galicia tiña que estar xa a disposición da xente dende Brao. É un problema que se poidan recortar o número de prazas neste parking, porque estamos falando dun parking moi sensible no centro da cidade. Evidentemente. Se hai unha demanda real, unha demanda obxectiva, unha demanda que ninguén discute, é o problema de prazas de aparcadoiro nesta cidade. Se ademais as que imos recuperar para a xente, para a cidadanía, pois recórtanse, pois mal negocio estamos facendo, non? Por lo tanto, calquera pois decisión que se tome agora, como digo, é imprudente porque que non fixeron nin o máis básico, que é dicir, isto xa é do Concello outra vez, xa rematou a concesión, a partir de agora imos decidir que o que facemos. Todo parece indicar que vai ser despois do Brao ou no Nadal, e como digo, pois a 2-4 meses das eleccións. Unha auténtica tomadura de pelo que todo este mandato, 4 anos, non fixeran absolutamente nada. Falamos tamén, pregúntolle tamén pola situación na que se atopan os traballadores dos centros socioculturais. Levan 4 meses en cobrar dende o mes de outubro. Vostedes pedían onte o goberno unha solución inmediata. E que calquera área do Concello que collamos, acabamos de falar de que non se abren os pabellóns para que xoguen os partidos. Estamos falando ahora dos centros socioculturais que teñen as actividades canceladas e os traballadores en cobrar. Claro, cando un pide dimisións, pois cando os erros son tan graves e as dimisións hai que pedilas por responsabilidade dende a oposición, pois parece hasta que repites o mesmo e que perde contido, pero que son cuestións moi graves. Moi graves. Os centros socioculturais da cidade pechados. Os traballadores dos centros socioculturais sen cobrar. Os pabillóns onde teñen que xogar as nosas xogadoras non abren a hora que teñen que abrir e queda pois empantanados os equipos, os que veñen de fora e as rapazas que veñen a xogar o partido. E non pasa nada. Non pasa absolutamente nada. Eles siguen coa súa propaganda e o seu marketing, como vimos a semana pasada, ali diante do Paradiso, invitan ao chocolate os periodistas para anunciar 4 medidas de chichinabo, e van ao seu. É unha auténtica tomadura de pelo o que está facendo este goberno, e Santiago merece moito máis. Por que lle parece a vostede esa recepción cidadá que anuncia a alcaldesa? Pero que fixo ata agora? Non recibía os veciños nos últimos 3 anos? En que momento se lle ocurre a alguén decir que a medida estrela para 2026 vai a ser que vai a recibir, e non demasiado, 2 días ao mes, non é que ademais se poñan as pilas, é que estánse a rir da xente. É a medida estrela dun goberno de 8 concelleiros que levan 3 anos gobernando a cidade e xúntanse a todos os medios de comunicación para tomar un chocolate e anunciar que a medida estrela para 2026 é que a alcaldesa tomou a decisión de empezar a recibir os veciños. Pero cuidado, 2 días ao mes, non se vaya a estresar ou non vaya a recibir demasiados veciños. Que pasa, que agora non recibe os veciños? Como digo, unha tomadura de pelo, estánse a rir dos cidadáns. Unha medida que, ollo, está a ser moi criticada en redes sociais. Eso hai que ler os comentarios e as opinións que están a deixar moitos dos nosos ointes. Case que 2 minutiños nos quedan. Programación de Nadal, que tal? Como foi a cousa? Bueno, pois aí está o resultado, non? É certo que eu non critico, non me gusta utilizar políticamente as festas, pero hai unha evidencia, non? Unha evidencia que é obxectiva e que está á vista de todo o mundo. Falta ambición. Alguén no seu entorno, nos seus familiares, nos seus amigos, que chegou a Santiago, dixo
que bonita está a cidade, que Nadal, que orgullosos estamos destas festas de Nadal, que ben está organizado, isto é unha maravilla, que ben feito está, con que cuidado, con que mimo, con que sensibilidade. Eu estou seguro que o 95% das respostas dos ointes de Onda Cero a esta pregunta pois vai a ser que non, que foi unha nova decepción. Eu o que si podo compartir algo que nos fixeron chegar moitos pais é que a cabalgata de Reis, por exemplo, foi un visto non visto. Se ías ao inicio da cabalgata e chegabas un pouquiño tarde, xa non vías a cabalgata. 8 minutos, máis menos, duraría. Pois nada novo, non? Nada novo que non se repetira nos últimos anos. É certo que cambias unha pequena cousa, a xente tan agradecida que di, bueno, pois é un poquinho mellor que o ano pasado porque aparecía isto, pero é unha situación xa de casi de, bueno, nos vale calquera cousa, non? Por pouco que mellore xa casi somos algo agradecidos. Pero en inmensa maioría, como ben dís, pois esa moita xente que xa nin sequera ven aquí porque é unha cabalgata homologable a de Teo, con todos os respetos, ou a de Oroso, ou a dos concellos limítrofes, non? Cando de Santiago tiña que ser referente da comarca, referente da provincia, referente de Galicia, claro que sí. E non o está sendo. Porque van os tres reis magos, que senón case estamos falar do desfile de Entroido. Ás veces xa é difícil distinguir entre unha cousa e outra. Comentarios que nos fan chegar dende a rúa. Sí. No, que toda a razón, pero é certo, eu volvo a decir o mismo, que nunha cabalgata os nenos son tan, eu digo que teño rapaces, unha todavía con 4 anos que disfruta moito son tan agradecidos que cando un despois ten que facer a crítica política casi lle costa, non? Pero hai unha evidencia, non hai ambición. Pois temos as festas que non están á altura da cidade. Bueno, para rematar, quedamos finalmente sen visita papal. A lo menos este ano veremos no ano santo de 2027 se pode confirmar. De momento non se perde esa esperanza, non, dende a Iglesia compostelana. Eu hasta diría que é unha boa nova que non esteña no 26 porque significa, espero que casi seguro que vai estar no Xacobeo con todo o que significa que esteña o Papa aquí nun ano santo. Pois o galla que se aquí, perdón. Borja Verea, voceiro do Partido Popular, graciñas, e aquí o agardamos o vindeiro luns. Un placer. Un saudiño. Son las 2:15. Más de uno Compostela.